Bueno, pois estamos aquí no histórico barrio da Uceira do Carballiño porque os veciños levan tempo pois trasladándonos queixas, trasladándonos problemas e síntense completamente abandonados polo goberno municipal do Carballiño e efectivamente basta unha pequena visita a esta zona para ver bueno, pues non parece sinceramente parte do pobo, non? Non é que o resto este moito mellor, pero o abandono aquí é case estrutural. Estamos vendo a maleza entrar nos edificios, estamos vendo as árbores en podar, estamos vendo lixo ala por onde pasemos, se ata a zona do campo deportivo da Uceira está chea de silvas, é unha imaxe para o Carballiño lamentable. Temos a zona de ocio dos nenos que prácticamente non se pode transitar, unha pequena lagoa preciosa que había no seu día, hoxe é un auténtico criadeiro de culebras e de bichería, bueno, pues, é normal que os veciños estén indignados, non? Vemos que hai problemas coa alcantarillado que leva denunciando tempo e non se lles dá unha solución por parte do Concello, vemos que hai problemas de limpeza, vemos que hai problemas de todo tipo, e parece que o Concello do Carballo só se vai acordar do barrio da Uceira dentro dunhos meses cando haxa que despedir o monte.